Señora presidenta, señores diputados, señoras diputadas, bo día. Bo día tamén a representación, a unha representación, xa que se nos imposibilitou que podamos asistir todos os membros que promovemos esta iniciativa, pero bueno, en todo caso, bo día a esta representación e dar tamén as grazas na medida en que tuvo un traballo importante para hoxe facer posible a defensa desta ILP. Quixera, en primeiro lugar, agradecerlle ás 22.918 persoas que fixeron posible coa súa asinatura que hoxe esteamos aquí no Parlamento dándolle voz ás súas propostas e reivindicacións. Moitas grazas a todos e a todas. Nestes últimos anos, co pretexto da crise económica, o ensino público foi alvo de graves, numerosas e incesantes ataques. Estivo e está de rebaixas e en continua liquidación. O Partido Popular impuxo unha política educativa fundamentada na destrución do ensino público e na ampliación dos novos concertos, incluídos os que segregan o alumnado por razón de xénero. Unha política educativa que persegue e despreza o ensino en galego, recorta os dereitos laborais e salariais do profesorado, desprestixa o seu traballo, limita o dereito á educación e elimina a igualdade de oportunidades. Unha política educativa encaminhada a conformar un sistema educativo máis clasista, segregador, mercantilista e españolizador. Sufrimos unha administración educativa insumisa a resolucións judiciais que ten no seu haber numerosas sentenzas en contra da súa actuación. Unha consellería que obstaculiza o traballo do valedor do pobo, que non atende os ditames do Consello Escolar de Galiza e que mingua a capacidade de negociación da mesa sectorial. Unha consellería prepotente, autoritaria e antidemocrática que usa o portal web institucional para atacar ao profesorado e aos seus representantes. Unha consellería sumisa aos mandatos de Madrid que non dubidou en utilizar o profesorado e o ensino galego como laboratorio experimental da política máis reaccionaria e antigalega do Partido Popular. Unha consellería que planifica e actúa en función dos intereses da patronal do ensino concertado e da xerarquía eclesiástica. Todos os avances acadados, como a gratuidade do libro de texto, o acordo retributivo do profesorado, a ampliación dos cadros de persoal dos centros de infantil e primaria, a reducción do horario lectivo do profesorado, o dereito do persoal sustituto a cobrar os meses de verán e a ampliación das licencias por estudos, foron liquidadas polo Partido Popular. Pero tamén suprimiu a suspensión dos concertos educativos aos centros que segregan alumnado por razón de xénero e o deber a impartir matemáticas e o 50% das materias en lingua galega. Eliminou o programa de preescolar na casa única e exclusivamente por ser un programa íntegramente en galego. Suprimeu e degradou os servicios escolares no rural, pechou escolas, agrupou alumnado de diferentes edades nunha mesma aula e suprimeu especialistas, mentres concertaba novas unidades e incrementaba o número de alumnos por aula. Estes anos foron unha afronta constante ao profesorado. O autoritarismo, a falta de diálogo e xa non digamos de negociación, foi a constante e a marca distintiva da Consellería de Educación. Actuou de maneira errática e responsable na convocatoria de resolución do concurso xeral de traslados. Puso en cuestión o traballo docente con continuas actuacións, declaracións e ataque ao profesorado e aos seus representantes. A mensaxe de desprestixo do profesorado, repetidamente trasladada á opinión pública, tivo como objetivo transversar a realidade para culpabilizarnos das consecuencias producidas pola falta de medios e pola permanente recortes co que o goberno galego golpea os servicios públicos. Os e as docentes, igual co resto dos empregados e empregadas públicos, vimos minguados e arrebatados os nosos dereitos laborais, salariais e profesionais. Os nosos salarios foron reducidos nun 20% desde o ano 2009, de tal maneira que, por exemplo, un mestre ou mestra sen ningún sexenio desde o ano 2010 acumula unha perda do seu salario en 24.026 euros e un profesor ou profesora do corpo de secundaria con 5 sexenios acumulou desde o ano 2010 unha perda de 42.005 euros. Suprimíronos a paga esta de decembro do ano 2012, e continuamos con elas reducidas. Ampliáronos o horario lectivo, obrigáronos a realizar funcións alleas á nosa profesión, reducíronos o salario por estar enfermos e liquidáronos a xubilación LOE.
Podemos afirmar que a destrución do emprego no ensino público foi devastadora. Nos últimos 4 anos só saíron a oferta pública 485 plazas, mentre se xubilaban máis de 4.000 profesores e profesoras. Hoxe máis de 1.200 docentes imparten materias das cales non son especialistas. Aumentaron as itinerancias e os contratos a tempo parcial. Moito profesorado interino foi despedido e outro pasou a ser sustituto. Suprimíronse así máis de 3.000 postos docentes, incidindo negativamente na calidade do ensino e na actuación contra o fracaso escolar. Os permanentes e graves recortes significaron maior desigualdade social, empeoramento da calidade do ensino, limitación do acceso á educación, encarecemento dos servicios complementarios, supresión da gratuidade dos libros de texto e unha deficiente atención á diversidade. Mas tamén supuxeron unha oferta insuficiente de plazas no primeiro ciclo de educación infantil e na formación profesional, non cubrir baixas do profesorado, reducir as bolsas de estudio e incrementar o custo das taxas universitarias. A aposta neoliberal está presente en todas as actuacións educativas do Partido Popular. A mostra máis evidente é a redución extrema dos orzamentos destinados á educación pública. Desde o ano 2009, decreceron 680 millóns de euros, é dicir, un 33,5%, cando as cantidades destinadas aos conceptos educativos diminuíron en moito menor grau. Dos 244 millóns que perciben, 49 millóns corresponden ao ensino non obrigatorio e 3 millóns aos centros que segregan. Esta política orzamentaria ten consecuencias demoledoras para a calidade do ensino e impide facer fronte ás necesidades escolares máis perentorias. A aprobación da LOMCE agravou este panorama demoledor de permanentes recortes. É unha contrarreforma sustentada na mercantilización e privatización da educación, reforzamento da confesionalidade e nunha maior españolización do ensino. A LOMCE conforma un sistema educativo máis selectivo e clasista, desautoriza o profesorado, lamina a xestión democrática dos centros e subvenciona o descoñecemento do noso idioma. A LOMCE segrega o alumnado mediante itinerarios, reválidas e titulacións distintas no ensino obrigatorio e nega un ensino galego, un ensino científico e un ensino laico. É, en esencia, un modelo educativo neoliberal ao servicio das clases dominantes pagado polo erario público. A súa aplicación, a máis de non observar os trámites legais por servilismos aos mandatos do Ministerio Igual, está supondo un despropósito e unha chambonada absoluta que está a provocar desconcerto no profesorado e anomalías no funcionamento dos centros. O razoável e normal sería paralizar a súa aplicación, pois todos e todas sabemos que é unha lei sin futuro. A imposición do decreto 79/2010 para o plurilingüismo supón un atentado contra a normalización lingüística e procura reducir aínda máis o ensino en galego. Eliminou o ensino na nosa lingua, na educación infantil e nos ámbitos español falantes e proibeu a ensinanza en galego das materias técnico-científicas que, non entanto, se poden impartir en inglés. Se calan, pois se verde que é moito mellor. Ademais, seguramente non lleven nada mal. Seguramente non lleven nada mal o ex-conselleiro de Educación, pois que de algo pode sacar algunhas conclusións. O actual decreto de plurilingüismo supón unha verdadeira ameaza polo futuro da nosa lingua. Silencio, por favor. E vostede continue, por favor, señor Louzao. O actual decreto de plurilingüismo supón unha verdadeira ameaza para o futuro da nosa lingua e nin siquera garante que o alumnado teña competencia suficiente para o seu uso. Mas o desleixo e a cruzada do Partido Popular contra o idioma non se limita exclusivamente á aplicación deste decreto, senón que ten diseñada toda unha ruta para o seu exterminio. Por iso, entre outras ofensivas, suprimeu a obriga de como mínimo realizar unha das probas en galego para acceder á función pública. Despideu ao profesorado que impartía os cursos CELGA. Suprimeu a liña en galego en educación infantil. Reduceu as axudas aos equipos de normalización e
desmantelou o modelo educativo das galoescolas. Hoxe temos máis de 30 sentenzas por despidos improcedentes e nulos do profesorado Celga, que realmente veñen a confirmar a actuación represiva e ilegal da Consellería de Educación. O conselleiro de Educación debe rematar coa actitude vingativa e persecutoria contra este profesorado e readmitilo. Unha vez que o Tribunal Superior de Justiza de Galiza declarou nulos os despedimentos e confirmou a actuación ilegal e represiva da Xunta. A desconsideración para a lingua galega, mal a galopante perda de falantes, nomeadamente entre a rapazada e a mocidade, constátase en que o diñeiro destinado nos orzamentos da Xunta decreceu desde o ano 2009 nun 67%. A normalización lingüística para o goberno Feixó só se merece o 0,0007% dos orzamentos da Xunta. Este panorama educativo desolador foi o que levou a CIGA Ensino a presentar esta iniciativa que, de ser aprobada e efectivizada, significaría un verdadeiro cambio educativo e serviría de alicerce e revulsivo para podermos dotar de outro sistema educativo. Esta iniciativa legislativa popular parte dos principios básicos como son a elaboración dunha lei galega de educación ao servicio dos intereses e das necesidades de Galiza, en sintonía coa nosa realidade social, cultural, económica e lingüística. Unha lei que garanta o dereito universal de todos e todas as galegas a unha educación pública que oferte prazas suficientes en todos os niveis educativos, elimine os concertos, prohíbe os que segregan alumnado por razón de xeno, derrogue al 11 e procure un ensino galego, laico, coeducativo e democrático. Ao longo do seu articulado e disposición de redactoras, condensase unha serie de reivindicacións e restitución de dereitos que o profesorado ven reclamando. Proponse un estatuto galego da función docente. Demándase o restablecemento dos salarios e das pagas extras que nos foron reducidas desde o ano 2010 e a suba dos salarios como mínimos igual ao IPC. Asimesmo, exixe a percepción do 100% en situación de incapacidade temporal e a supresión das taxas de reposición. Reclámase ofertas amplas de emprego que como mínimo cubran todas as vacantes que se produzan. Solicítase a dotación de persoal administrativo e outro personal non docente e tamén a restitución do horario lectivo do profesorado e a recuperación da xornada matinal reducida en xuño e setembro, conxuntamente co recoñecemento das enfermedades profesionais e eleccións sindicais por centro de traballo. Trátase dunha reposición de lei que ten como objetivo a defensa e a mellora da calidade do ensino público, como único garante da igualdade de oportunidades. Para acadar este propósito é imprescindible reducir os ratios de alumno por aula, ofertar plazas públicas suficientes de 0 a 3 anos, dedicar o 7% do PIB a educación e dotar os centros de profesorado suficiente. Asimesmo, é necesario elaborar un plan de actuación preferente destinado a combater o fracaso escolar, garantir a atención á diversidade, asegurar a escolarización adecuada por alumnado con necesidades específicas de apoio educativo e cubrir todas as baixas laborais que se produzan. É urxente ofertar suficientes plazas de FP no ensino público, ampliar e crear novas escolas de idiomas e evitar os mecanismos necesarios para que as ensinanzas artísticas superiores podan adscribirse á universidade. Hai que garantir e facilitar a escolarización no medio rural con todos os medios e recursos, asegurar a gratuidade universal do libro de texto, de material didáctico, conseguir a gratuidade do uso do comedor e ofertar as actividades escolares gratuitas. É necesario xestionar democráticamente os centros e elixir de forma directa e democrática as direccións. A desgaleguización cada vez maior do sistema educativo, a perda de falantes e o retroceso do ensino en galego son preocupacións recollidas nesta iniciativa legislativa popular. Por iso, proponemos diferentes medidas orientadas á plena normalización lingüística e a un ensino totalmente en galego. Reclámese con carácter de mínimos e inmediatos a aplicación do Plan Xeral de Normalización Lingüística e a fixación duns currículos propios, o establecemento dun plan de formación para que o conxunto do profesorado imparta aulas en galego.
Para facer factibles todas estas medidas recollidas na IRP, proponse a derrogación daquelas normas emanadas da Xunta de Galiza e perniciosas para o ensino público, para os dereitos do profesorado e para a normalización lingüística. A falta de capacidade política de Galiza para poder decidir limítanos o poder legislar sobre moitas cuestións que hoxe son competencia do Estado. Por iso a IRP recolle que se inste ao Goberno central a derrogar diferentes reais decretos e leis, tales como a 11, que son sustento legal de moitos dos recortes efectivizados nos servicios públicos e nos dereitos e aos dereitos laborais e sociais. E remato. En definitiva, os objetivos desta ILP son recuperar e restituir todos os dereitos laborais, salariais e profesionais que nos foron arrebatados ao profesorado durante estes anos. Recoñecer e valorar a función docente mediante o reforzamento do marco galego de negociación e da elaboración dun estatuto do profesorado galego. Con esta ILP pretendemos contribuir a termos un sistema educativo verdadeiramente galego e unha educación pública de calidade, inclusiva, equitativa, gratuita e universal, imprescindible para conseguir unha sociedade máis igualitaria, xusta e democrática. Precisamos un sistema educativo inserido na nosa realidade nacional para que dea resposta a caídas necesidades da educación na Galiza. Un sistema educativo que destine os orzamentos e os recursos necesarios á educación pública, que remate coa privatización e camiñe cara a absorber todas as competencias en materia educativa. Un sistema educativo público, galego, gratuito, laico e democrático, ao servicio do pobo galego, que forme cidadáns e cidadás libres e contribúa á necesaria transformación da nosa sociedade. Esta é a finalidade de presentar esta ILP para a cal solicitamos pois o apoio de todos e as todas diputadas deste Parlamento. Moitas grazas. Moitas grazas. Grazas, señor Lousao. Pode permanecer no escano ata o momento de remate deste debate.